Muy buenos días, señor Vicente. Muchas gracias por acogernos en este Museo do Mar, en este Día Mundial do Patrimonio. Bueno, moitas gracias a vos por facer o programa dende aquí. Antes de nada, decir que non é o Museo do Mar de Vigo, é o Museo do Mar de Galicia. E non só somos o Museo do Mar de Galicia, tamén hoxe que estamos en Ponte nas Ondas, que é unha iniciativa que une o norte de Portugal e Galicia. Non somos un museo de referencia tamén para o norte de Portugal, porque os contactos marítimos foron moitos ao longo da historia, dende o punto de vista das relacións entre a pesca, a fundación de moitos sitios ten que ver tamén de moitos lugares na costa portuguesa con pescadores galegos, hai relacións de fai moito tempo, pero tamén o comercio marítimo forma parte de este hinterland que temos entre Galicia e Norte de Portugal. E sobre todo, que quero aplaudir, é a iniciativa de Ponte nas Ondas, porque abre camiños de contacto entre ese miño que moitas veces foi unha fronteira demasiado profunda, e creo que iniciativas como esta voltan a poñernos en contacto. Que representa para o Museo do Mar acolher o pergaminho do Vindel? Bueno, a iniciativa por parte da Xunta e da Universidade de Vigo de traer o pergamiño Vindel ao Museo do Mar de Galicia realmente supón un fito, ¿no? Nos 17 anos de historia do museo. Se cadra unha das exposicións máis importantes e reitero, ¿no? Hoxe que estamos nesta porta de contacto entre Galicia e Portugal para ambos lados, porque o pergamiño Vindel representa unha época donde o galego portugués foi un idioma de poesía, un idioma de literatura, donde realmente o noso idioma acadou as cotas máis elevadas a nivel europeo. E, polo tanto, para nós, máis alo de Martín Codas e Ondas do Mar de Vigo, dicir, mellor lugar máis acaído para a súa mostra, consideramos que non hai, realmente é un fito cultural importantísimo. Que mensagem pode transmitir à audiência que nos vê, escuta e vê para além de Galiza? Para além de Galiza, pois eu realmente o que animo é que Portugal e, bueno, realmente está a pasar, moitísimos escolares portugueses están achegándose ao Museo do Mar, que isto, repito, sirva para reivindicar un idioma común, unha cultura común, e que Martín Codas sexa pois, ese pegamento que moitas veces nos fai falta, ¿no? Portugal e Galicia, aparte, a literatura sempre foi cada pobo ten unha vía de expresión, e a literatura, posiblemente, o arte, donde atacadamos os galegos e os portugueses as máis excelsas cotas de expresión, ¿no? Digamos que a literatura, os nosos grandes literatos, tanto portugueses como galegos, son un bo refrexo de que a nosa canle de expresión espiritual é a literatura. Este mar de Vigo leva unhas súas ondas o noso patrimonio material polo mundo adiante. Sí, porque a literatura, repito, a forma de expresarse de un pobo, este trovadurismo medieval está latente, ¿no? Es decir, que cando os regafeiros pois fan coplas, realmente estamos a escoitar literatura medieval, é un cauce de expresión que no século XIII, se cadra dende o XII, forma parte de ese idioma que nos chegou hasta nós. Realmente foi un idioma de transmisión oral, porque durante moitos séculos despois dese período de esplendor non tuvemos unha literatura escrita, pero ese momento de esplendor foi importantísimo e, bueno, creo que sempre asistimos a este neotrovadurismo, ¿no? Es decir, está na nosa alma. Sí. Muito obrigado pelo acolhimento e convidámo-lo a continuar nossas ondas.